tal? Comeza o programa número 100 de Recuncho Gamer. Ven, e veña, xa me pasa para adelante. Que tal moi boas, Lara? Moi boa. Que tal moi boas, Ángela Triana? Hola. Que tal moi boas, John, a mí? Perdón, a Fen. Que tal moi boas? Oli. O sea, Fen. Estou facendo isto speedrun, logo vos conto, pero en fin, que tal moi boas, Ana Gual? Funciona o micro, non? Sí, vale. Estaba muteada. Hola. Vale. A ser un podcast, digo. Oxe andamos, avisamos, programa 100, as grandes forzas mundiais do podcasting non queren que cheguemos a 100. Está hoxe o programa aquí un pouco modo boicot. Estamos así como modo en proba de fallos. Así que, bueno, perdoade se non vai todo finoxe todo o que ten que ir. Programa 100, que tal? Moi ben. Moi ben. Que tal? Moi ben, xa me respondeu. Que tal? Que tal? Como estás? Foi comezar o programa e acabas de anunciar o Delta Run que sai mañá. Moi ben. Un día antes de que saia a Switch. Moi ben. Logo pararemos a semana que ve un poquinho máis, porque temos semana densa, pero bueno. Chegamos a programa 100 e hoxe imos volver a facer un poquinho esta cousiña de xogar un pouco entre nós, pois eso, para falar un pouco de videoxogos ca excusa de, pois eso, lanzar unha serie de ítems e listas. Digamos que se o Battle Royale capítulo 3, pero o programa 100 igual é máis comercial. É un pouco o rollo que hai hoxe. Quería dicir vos cousiñas, bueno, estades que se vos presenteo, John, Lara, Ángela, Ana e bueno, entre outras cousas, de vez en cando vou por algún cole con cousas de radio e demais. E no último, xusto me chegou xe un detalliño que quería poñer en pantalla grande, pero igual non. Pero que se vades que hai un para cada vos, que teño un pequeno chaveiro de Recuncho Gamer, así, intúese. Non me está facendo aquí o zoom. Pero bueno, con o logotipo de Recuncho Gamer teño aquí varios, que chegaron varios, así que hai un para cada unha de vos. Así que John xa ten un por aí. O meu xa teño. Sí, porque, que chulo. É super chulo. Merchandising non oficial, pero oficioso. Que lle mandamos unha aperta a Javi, o profesor que estaba aí traballando ca impresora 3D, e non fixo aquí uns cantos máis. Tamén direi que hai un Sonic por aquí, pero sí, non se podía saber. Non hai para toda a xente. Non, pero non contaba, así que foi un detalle así que tal. E mira, chegou xusto hoxe para programa 100. Así que, bueno, xa vos farei chegar o chaveiro. E nada, a verdade é que chegamos ao programa 100 antes de que saíse o PC Fútbol 8, non se podía saber. Unha cousa que en fin. E nada máis, se vos parece, para non perder moito máis tempo, imos ir hoxe co momento listaxes. E hoxe creo que vas librar, Ángela, non vou poñer sintonías. Non vou poñer sintonías porque non. Para rematar se queres, sí, pero vamos poñer así outra para de festa. Para xoar. Entón, por ir lanzando xa o programa, porque logo nos vamos cando enredamos, porque é un pouco de durabilidade variada segundo tal. Lembramos que imos facer hoxe. Cada un de nós vai lanzar un ítem, unha lista de cousas relacionadas co videoxogos que temos que adiñar, e o resto, tal como estamos colocados, non nos imos poder cambiar de sitio. Confirmo que seguimos sin poder cambiar de sitio, porque está hoxe saboteado isto todo. Entón, nada, pois en orden de agullas do reloxo, pois imos respondendo. A medida que vayamos fallando, esa persoa deixa de responder nesa ronda hasta que só quede unha persoa respondendo. Vale. E cada un de nós ten preparadas dúas listas e podemos lanzar unha serie de ítems cando sexa. Así que, nada, serían 5 listas cada un e imos lanzando por os ítems. Alguna dúbida por aí? No. Despois non me acordo como repartíamos os puntos, pero... Os puntos, bueno, pois quen aguante máis 4 sería hoxe, 3, 2, 1... Vale. Sí, así cada un leva por lo menos un punto. Desde o chat tamén podes participar e dar pistas ou que nos saberemos se confiar se sí ou se non. Isto non sempre se pode. Entón, non sei se facer unha maneira aleatoria para comezar hoxe, se hai alguén que se ofreza voluntarismo, ou se non, mirade, facemos unha cousa, que comece Rita. Dubida. Que tal, guai, benvido a Rita. Como andas? Gracias. Estou Viva. Sí, estou viva. Todos estamos vivos, incluido o neno, así que todo correcto. Éxito. Todos estamos, éxito. Todo el mundo está vivo.
Bueno, Rita, Ana Rita, que igual creo que a primeira vez que coincidides, pero... Hola, un placer por fin Sí, está. coñecerte. Oxe, día dos Bueno. programas. Nada, non te digo nada máis. Dalle ti se queres o que queiras, logo, ou queres comentar alguna cousa máis. Por certo, tes un chaveiro que non chas. Temos aquí un chaveiro de Recuncho Gamer que igual, bueno, imos falando porque igual creo que está máis preto esta semana que outras, así que Sí, é verdad, mira. é verdad. Hoxe estou en Ferrol, pero xa me irei pronto. O sea que vale, bueno, nada, olvidadevos de mí. Bomba de fume. Bomba de fume. Nada, eu aparecín aquí para sembrar o caos. Dixen, Recuncho Royal, eu, o sea, vou poñer o escenario de batalla, pero despois non vou a participar nas batallas, sabes? Tiro la piedra e escondo la mano, que é o que vos vou facer agora. Así que preparados para adiviñar unha lista de, bueno, que unha lista que está un pouco desactualizada, pues, entonces igual hai algún de vos que atopa cousas que sabes que agora son verdad, pero que antes non eran. É unha lista de Non somos tan listos. actores que participaron en videoxogos, actores famosos, sabes? Estamos falando de personas de Hollywood importantes, non así, o sea, actores de doblaje non, porque obviamente esos xa participan en videoxogos. Esos non, os outros. Actores que participaron en videoxogos. É unha lista de pouco máis de 30 elementos, xa vos digo, está un pouco pasada, é do IMDb, bueno, IMDb ou como se di, que non me acordo ahora das siglas. Jaja. imos apelar a que vaya a cosa fluida en plan, se decimos a alguén que non está na lista Rita que non é famoso o suficiente, vale? Ben, Para acabar o programa hoxe, porque senón que quedes? Comezo eu ou Veña. facemos Veña. Eu digo un que teño. Non ti, como se chama? Non sei como se chama. Macho, Rita, non queres a lista? Ou igual está mirando os datos da lista, igual é isto. Sí, desaparezo. Cando me poñen na pestaña da lista desaparezo. Sí, pero se escoita, creo, igual. sí. Se non profa. Sí, James Woods. Si se escoita igual. James Woods. Eu penso que... Chequeando. Sí, creo que mentras estás capaz de iPhone non se escoita. Se nos escoitas ti a nos. Non se me escoita ni siquiera, joder. No. Jolín, se eu tuviera sabido tería escrito os nombres. Nada, James Woods non está, lo siento mucho. Bueno, sábeme fora. A que lle toca a mí. John? Como se chamaba de Matrix? Neo. Keanu Reeves? Keanu Reeves, digo Keanu Reeves. Bueno, efectivamente, Keanu Reeves está na lista. Enhorabuena, John, pasa a siguiente ronda. Entendín agora a pregunta. Porque James Wood está doblando, verdade? O sea, no, o sea, estas personas están doblando. No, o sea, Keanu Reeves, o sea, fixeron ya cara de Keanu Reeves en Cyberpunk, xa. pero non é o personaje Keanu Reeves, é Johnny Silverhand. Estas personas, pues, non todas teñen a súa cara, outras teñen Vale. outras caras que non son as Vale, entonces actores de dobraxe tamén. O sea, No, solo personas, sabes, actores famosos de live action, digamos, que tuvieron pues papeles en videoxogos, porque les pareceu a eles ben, pola razón que seña. Pero pondo a voz tamén, entendo. Claro, pondo a voz, que é o importante. Pois entón, bueno, vou dicir a alguén que puxo tamén a cara, Norman Reedus. Efectivamente, Norman Reedus está na lista por Death Stranding. Muy ben, Lara. Siguiente. Toca ya Ana, Ana. toca Toca ya, Ana. Está muteada, Está creo. muteada. Me cago en la puta. Pa eso mutea. Outro día estaba a miña irmá nun bar, entrou un señor, dixo me cago na luna, pareceulle que era a mellor frase que eu escoitara a súa vida. Vamos a usar todos ahora mesmo. Me cago na luna. Perdón.
Bueno, tens que poñer un Peggy aquí o podcast cando vale. E buscase son Malek? patelo a man. Rami Malek, claro que sí. Creo que era Until Dawn o... Pues, efectivamente. Muy ben. Bueno, este vai estar fora Bueno, xa. espectacular. Tamén había un xogo de... Como se chama este outro? Que era non era Van Damme, era outro, o da trenciña, como se chamaba? Steven Seagal. Steven Seagal tiña un videoxogo, pero non creo que estea nesta... Steven Seagal tiña un videoxogo. Chulísimo. Bocata di Cardinale. Está Rita chequeando. Non estará, pero xogazo. Do Pai Pai. Non está na miña lista. Non está na miña lista. Está, Pero non é iso famoso, parece ya está. fatal, porque realmente sí que debería contar, pero bueno. Pero, o sea, Bueno, él ten un videoxogo ou actúa él no videoxogo? Sí, era él así pegando así unha cousa tipo Street Fighter, pero peor. Peor que Street Fighter non, de non, ella. ten ese famoso. Poñese la voz. Steven Seagal é de Steven Bellenia. Seagal máis Serie famoso B. non se pode ser. O sea, famoso, pero, sabes? Nin máis guai. Bueno, sinto moito, non está na lista. Ainda que No. igual debería estar. Vale. Quedades John Laregana. Entendo que non hai cantantes e músicos e así. No. Non. Tipo Michael Jackson, Non que ten un son- xogo de Michael Jackson, non Non está. son famosos, son Vale, son- actores famosos. Como DiCaprio, que non está na lista, pero é un exemplo, sabes? E se DiCaprio Sí. fixera a voz da alguén, pois estaría na lista. Peggy 25. Direi Ewan McGregor. Igual Nalgún de Star McGregor. Wars. Poñede redoble de tambor mentras chequeo. Teño unha pedalera unha cosa para... Vou meter aquí. Que son teño aquí? Teño a base canción de Grande Amore. Hola, son unha canción de Grande Amore mentras Rita chequea o resultado de Ewan McGregor. E xa está, ata aquí me daba eu. Por certo, Pégalle. Sinto moito, John. Ewan McGregor non está na lista. Que xogo? Oh. Que xogo? Por que xogo? Pensado? Non sei, algún de Star Wars. Era Obi-Wan. Ah, pues no, Pero igual non o está, dobrou, non está. Claro, Sin claro. embargo, sí que podes encontrar un dos actores de Star Wars nesta lista. Ahora vos deixo vos saber cal é. As dúas que quedan. Mark Hamill. Efectivamente, Mark Hamill está Sí. nesta lista, bueno, porque é un doblador como a copa dun pino. Elliot Page. Elliot Page está nesta lista, moi ben. Beyond Two Souls. Yes. Que eso. Ah, o outro. Pois tamén no Death Stranding, Mads Mikkelsen. Moi ben, Mads Mikkelsen está nesta lista. Bravo, bravo. Toca a min? Sí. Sí, se quedades dúas. A ver se me sai o nome. Era unha actriz que estaba tamén no Until Dawn, que se chamaba Hayden Panettiere ou algo así. Ah, sí que era de heróis. Unha rapaza loira. Sabes que pasa? Que ela me parece que non está na lista, pero poñedemo redoble que o vou mirar. Ahora con base. Ah, non teño. Esta é a música de Rita cando buscase esta Hayden Panettiere que saía en Heroes. Me temo que Hayden Panettiere non está na lista, pero debería estar. É unha destas cousas. Debería estar. Non a meteron igual porque non lles pareceu que era suficientemente famosa, pero o sea, claro, vamos por esta lista, pues non estaba nela. Eu en realidad a que vos quería poñer era todos os xogos nos que participou Laura Bailey, pero claro, igual daquela estábamos aquí esta mañá e tampouco era plan, que eran como 100 xogos, sabes? Bueno, comigo sai rápido que non sei que era mismo, pero bueno. Tamén era esa outra opción, 100 xogos ou 0 xogos. Pues nada, Hayden Panettiere non sale nesta lista. Damosche medio punto porque porque es la verdad, ¿no? Como o de Steven Seagal. Bueno, xa leva 3, así que nada.
Rita, alguna cousiña máis? Non che quero entreter que andarás a máis cousas tamén por aí. Teño o meu propio videoxogo de supervivencia. Survival horror. Cosa que, mira, por exemplo, a Ángela tamén ten ese xogo, pero xa acumulou Pero bastantes pasei máis de pantalla. XP. Ten máis niveis, xa. Ten máis niveis, entonces, pues... Está xa no New Game Plus. Pues New Game Plus realmente sería ter... Da igual. Ter dous, eso non vai pasar. Vale. Pues eso. Eu sei sabes que cando chego os créditos acabou o xogo. Os créditos son que marche da casa. Logo vexo. Estuvo bueno. Nada. Eu Gracias por chegarte, Rita. E gracias por votar tamén aquí no Recuncho desde a primeira temporada de todo isto, así que nada, pasa o verán, se a tempo se me pode chegar aí a pasarche aí o chaveiro, onde que sexa. Só polo chaveiro, por falar de vernos non, eso. Si no ves, da igual. O sea, ti, si non estou, deixesme no buzón e xa estás. Moi ben. Graciña, Rita. Veña, un beso para todos. Piquiños. Como sempre, un placer estar aquí con vos e facervos a vida difícil. O siguiente Reconcho Royal facemos unha lista máis mellor. Ala, besos. Veña. Chao, Agur. chao. Chao. Vale, ben, o StreamYard, bueno, sí, direi que lles dixen esta xente minutos de comezar. Rita non ven. Non, bueno, xogou cos nosos sentimentos. No, pero sabía que viña pouquiño porque estaba así idea de, bueno, sí, temos ese momento. Se vos E como actualizamos poñemos puntuacións, eu teño Como 0 era, puntos, Ángela ten un punto, John Un. ten 2 e Ana ten 3, Lara 4. Entón, se vos podes darlle aí o editar nome dar tal, se non podo darlle eu, pero por estar máis cousas, pois vamos avanzando. Bueno, había aquí comentarios que se está falando de personaxes que hai con I e demais. Creo que Mark Hamill, ainda que sexa, estaba nos Batman Arkham Asylum Sí. e tal, que facía Joker, así que xa por iso entrar e tal. E logo tamén, pois eso, Hayden Panettiere non é famoso suficiente e tal. James Woods pode que sexa famoso, pero tamén que é unha persoa un pouco de merda últimamente. Entón, ainda que fixera o Hades en Kingdom Hearts, Non o queremos. pois xa está, non? Se Rita non está, non está. Que como sempre sabemos, o que diga Rita, este é o mensaxe de escaleta. Se os parece, como estou de último, comezou. Elige tema entre os meus temas, Ángela, que digo. Vou vos dar así ítems de temáticas que pode ser. Entón, os miñas temáticas están relacionadas con algún dos podcasts que falamos. Entón, con o podcast 86 falamos de son os xogos moi longos, pois é unha lista sobre iso. Outro vai sobre o podcast 35 que falamos de RPGs. E logo tivemos no programa 90 a lista de 90s. E vou deixar estas tres opcións e non teño outra cuarta, pero porque creo que se vai pisar con outra que igual tedes despois, así que deixamos nesas tres opcións. Cal queres? Duración dos xogos, sí, RPGs ou 90s? Pois 90, Digo, pa que- veña. 90s, moi ben. Vamos con esta lista que ten un total de 54 ítems, que podes decir, e trátase do top 50 mellores xogos puntuados pola crítica nos anos 90, entendendo do ano 1990 a 1999, según os críticas recopiladas en Moby Games, que ao final aglutinan pois xogos que teñen polo mínimo 6 críticas de vídeos puntuados. Games. Efectivamente. E top 54. Por que son 54? Porque como coinciden en porcentaxe e puntuación, digamos que todos teñen un 91% ou máis de crítica, entón como había empate no 91, abrimos a lista a 91 xogos. Entón, 54 xogos mellor valorados entre o ano 90 e 99 pola crítica, según os datos recollidos en Moby Games. Todas consolas, PC, sistemas e demais. Comezas ti, Ángela. Comezo eu. Super Mario Bros 3. É do 89. Non pode ser, non pode ser. Estaría na dos 80 porque mirei esa lista, estaba no número 1 na dos 80. Claro. Non pode ser, a primeira na fronte, pois nada. 0 points. No, será un punto. Es que son máis. Yo tócache. Por que me toca? Non entendo a orde. Porque Sí, eu non vou dicir. porque Iago Sí. non xoga. Claro, pero non está Ana.
Non, Lara. eu vou despois de Lara. Saltamos, sí. Ah, vale. Sí, si va en orden de lectura, non. Guión, vale. Mario explíqueno mal. 64. Mario 64. Mario 64, que é Super Mario 64, correcto, ten un 94%. Lara? Zelda Ocarina of Time. Zelda Ocarina of Time está aquí con un 97%, solamente os que máis. Correcto. Eu sinto moi tentada de dicir Pantera Rosa Misión Peligrosa, pero non, de momento. Cando non Pero teñas digo ideas. GoldenEye. O GoldenEye, espérate que te voy a buscar por aquí. Está na G. Aí está. GoldenEye con un 93 é correcto. Existen máis cousas que Nintendo 64, avísolos. Ah, sí. No. John? Eu estou tentado entre vivir nun mundo de ilusión e de fantasía, dicir Sonic 2 ou ser realista e dicir Final Fantasy 7. E cal vas a optar? Que mundo vas a optar? Final Fantasy 7. No, de fastidiar a Lara, efectivamente. Final Fantasy 7 está cun 92%. Pois eu vou dicir Gran Turismo. Gran Turismo 1, dices. Gran Turismo 1 está. Ana? Resident Evil 2. Resident Evil 2 está. Está. Con 93%. John. Sí. Dos 90. Pokémon vermello e azul. Pokémon. Apareceu azul cun 91. Aí no poste, pero está o Pokémon. Moi ben. Metal Gear Solid. Metal Gear Solid está cun 95%. Correcto, estou aquí marcando un número. Moi ben. Ana, de novo. Monkey Island, de que ano é? Hai varios Monkey Island. Es que estaría feo que che digan que non é cando votemos total. Que? A ver, vou facer unha cosa. Por mí facemos. Se acertamos saga, pero hai que precisar, digamos que hai un Monkey Island. Ahora non che vou dicir cale, porque tampouco sei cal deles. Nin idea. Entón pido patacas. Eu diría que o 3. The Course Que espera o of consello, Monkey. Ana. O comodín de Ángela. Sí, vale. Sí, fíjate de min, que dixe dixen un xogo dos 80. Wow, 89. 89. A ver, por Dios. Fimos que o diga 3. ela. Pois non está o Monkey Island 3. Non te creo, no? The Course of está Monkey Monkey Island. Espérate, deixen buscando con The Curse, que igual se me pasa, pero non. Oh. Non está. Nin en Curse directamente non. Non está Monkey Island 3. John? Toca a min outra vez. Sí. Vou dicir Age of Empires 2. Age of Empires 2 non. Ah, E deixanos a Lara que xa sobreviviu. Pois Xa está. Non está. Era Monkey Island 2 o que estaba. Oh. Que do 90 xusto. Do 91. O que dubido é o primeiro, que creo que é do 90 xusto. Pero aí se que me baila un pouco máis a data. Fieches ben a non decir Sonic. non é ningún sorprendista, non? Non hai Sonic. En cambio hai dos Panzer Dragón. Eu xa non digo nada que en fallas listas aquí. Nada, pois sería un punto para Ángela, que se sumou, dous Sí, para John, creo. Non, sí, ou para Ana. Dos para Ana. Eu dous. Sí. Sí. 3 para John, 4 para Lara, que vai de momento Allanando. como un Sacaerei, non vos preocupedes. pepino. Como un misil. Preguntan por aquí por chat, o Doom, Quake ou Warcraft, pois está tanto ningún deles. Espérate, non vou mirar para O Quake. Duke Nukem, seguro. Ese sí que é do Final noventa. Warcraft sí que está o 2. Warcraft 2 e os shooters de PC non están. No. No. Certo que, por exemplo, Final por exemplo, só entra un, está Gran Turismo 2. Hai algúns que están axustados tamén a consola, pois hai algúns como representantes de consolas, pois hai 3 ou 4 de Saturn que igual na mistura, bueno, sí, tal, pero bueno. Ou tes algún de arcade como Tecmo Super Bowl, que creo que logo tamén tivo sempre a consolas e máis. Había 3 celdas, bueno,
Hai un poquinho todo. Están os Thief, os Última. Hai un xogo da Virtual Boy, o Wario Land, O Wario. da Virtual Boy. Ben, bueno, pero bueno, por demais, o resto nomes máis ou menos. Venga. Vamos coa lista de... Ahora sí vamos a ir en orden xa de como estamos colocados. John, dale ti. Ben, eu teño dúas listas. E teño que escoller eu Unha- por baixa puntuación. Unha das listas chamase menos exitosos que o Recuncho Gamer Mima, pero este ataque. e outra lista chamase Perfect. Vou, como estíen con esta persoa pola tarde e intuo que vai a primeira, vou ir coa de perfecto, que non teño ni idea, porque a primeira intuo de que vai ese pisaba con outra miña, que tampouco a puxen, pero como teño algo de coñecemento igual desa lista, pois vamos con perfectos. Perfect. Perdón, perfect. Perfect. Son os xogos que tiveron a nota máxima 10 de 10, porque non teñen 100, mas se é 10 de 10, 10 por 10 son 100. Entón entrame aquí na temática. Nota 10 de 10 en IGN. E cantos son? Son unha lista de 64 xogos. Carai. E é moi aleatoria. Vale. Cousa que é moi bonita. Debería comezar eu por puntuación. Ostra. Elden Ring. Elden Ring, correcto. Está. Vou dicir Baldur's Gate. Baldur's Gate... Caldeles? O 3. O 3 está na lista, efectivamente. Estamos tirando Game Awards, Ana, toques. É que voy a decir Baldur's Gate, entón agora non sei que dicir, a verdade. Disco Elysium. Disco Elysium, correcto, está. Ostras, moi ben. Vaya triple aí. Como de antigo esto de IGN? Os xogos máis Como- bellos... Este señor quen é? Como de para atrás podo ir? 90... finais dos 90, como moi atrás. Finais. Finais dos 90, sí. Aquí un comentario totalmente obxectivo. Alto escrito me ha traducido. Unha persona que non participou nel. Vou dicir The Legend of Zelda Breath of the Wild. The Legend of Zelda, Breath of the Wild, correcto. Non é o único Zelda que aparece. Toca a min. Vou decir Super Mario 64. Super Mario 64 non está. O... Pois nada, Ese xerto non está. Sinto. nada. Outro cero. Lara. Ah, no, era un punto, era un punto. Pois o Zelda Ocarina of Time. O Ocarina of Time, correcto, está. Ai, que pouco. Ana, sí, perdón. Que estaba pensando, un ou dous, The Last of Us. Sí, sí, dalle. The Last of Us 1. Correcto. Uf, O GTA V. GTA 5, correcto. Claro. Un momento, tensión. estou pensando. Final Fantasy dixémolo. Non. Non sei Final se Fantasy vou facer. 7. Non hai ningún Final Fantasy. Non, bueno, Ningún final. Ningún Final. ningún final. Non. que raro. The Last of Us 2. Correcto, de Last of Us Sí, 2. é que fixo a pista. Eu lina esa pista. Vale. Red Dead Redemption 2. Red Dead Redemption 2, correcto, está. Moi ben aí. Entonces aí Ana e Ángela. Están me acabando os xogos que coñezo. Xa. Persona 5. Persona 5 Royal, correcto. Assassin's Creed Odyssey.
Non é Assassin's Creed. Non é Pois xa Assassin's Creed. está. E xa quedaría na soco, cal, ronda pa Ana. Ronda Vamos, Pan. aplausos aquí. Repartimos un punto para min, 2 para Lara, 3 para Ángela e 4 para Ana. Por comentar, non estaba o Final Fantasy, sí que estaba o Chrono Trigger. Está o Celeste, xogazo. Está o GTA 5 e tamén está o 4. O 5 dixeste, o 4 non. Está o Mario Golf da Game Boy Color. De repente. Porque sí. Sonic, só hai un xogo de Sonic, que é o Sonic Pocket Adventure da Neo Geo Pocket. E que este tamén na outra lista estaba Moby Games, tamén aparece aí. Non está o Mario 64, mas está o Super Mario Bros. Deluxe da Game Boy Color, e o Super Mario Galaxy 2 e o Super Mario Odyssey. De Resident Evil está o 4, de Pokémon están a primeira e segunda xeración enteiras, de Zeldas estaba tamén o Tears of the Kingdom, o Skyward Sword, Oracle of Ancient Seasons e o Link's Awakening, e o Undertale tamén está. Pois aí estaría cosas. Facemos repaso rápido de puntuacións. En cabeza está Lara con 10 puntos, pero agora toca lle lanza reto, así que vai por tiña para que recupere Ana, que está en segunda posición con 9 puntos. Pois empate entre John, Azen, Ángela, Triana e eu de 1. De primeiro. Sí, bueno, casi diría que escolla John, por exemplo, que non escolle o tema por repartir, pois non vou estar escollendo todo o tempo ao ritmo que vou. Lara, dite, propón temas. Vale, temas. Creo que ya eu tuvemos ideas similares, así que un teño que matalo. RPGs, non me digas máis. Sí. É que xa sei onde coller. No, a ver, no, foi, eu tamén tiña a anos 90. Entón, as propostas, como tiña 3, teño 2 propostas. Unha é RPGs e outro é mulleres. Mulleres, obviamente. Mulleres, vale. Yes. De acordo con Movie Games, esta lista acoteina un pouco. Movie Games, os 20 xogos mellor valorados pola crítica nos que a protagonista é unha muller. E son xogos valorados pola crítica. Podo comezar eu. Comezas ti, sí. Merda! É que pero protagonista única nada máis? Sí, haremos isto, que logo O temos lío. protagonista. Pois en principio como protagonista. En cousas raras, cousas raras enténdeseme, como de Mass Effect ou Sí, Assassin's Creed. no. Eso es Vale. Protagonista. Con nomes apelidos fixos e que sempre esa persoa protagonista, vale, que é mellor. The Last of Us 2. Efectivamente, de Last of Us 2. Sí. Vale, vou Ángela. dicir Hellblade. O Hellblade. Pero que non estaba nese capítulo, Ángela. No, o Hellblade está, pero está fora deses 20. Eu acotei no a 20. Bueno, vale. Se está de 21 dallo. Bueno, pois veña, doucho porque está de 21. Sí. Que este aí. Que ela cando fixo o ranking no primeiro terror era 21, non 20, o de películas. Así que debemos xa. Eu vou dicir Portal, veña. O Portal... O Portal 2, perdón. O Portal non está. Pobre Jack. Na lista que fixemos naquele programa está, pero bueno. Era outro baremo, É outro Outro baremo. sitio, Aquí claro. eu collín Sí. o desta páxina. Movie Games. Tócame, non? Sí, yo. Celeste. O Celeste non está tampouco. Como que non está? Non. Está de 22. Non, está máis longe. Horizon. O Horizon está, sí señor. Que estábamos pensando? Tomb Raider 2. Non hai ningún Tomb Raider no listado. Que está Que pasando? vades John e Ana, non? Sí. Non, eu xa perdí. Pois xa pois foi isto para Ana, Está? non? Ai, pois Sí. entón podo facer unha pregunta. Está na Di. lista xe porque ia me tirar un triple na seguinte. Estaba Spiritfarer.
No, tampouco. Alien Isolation? No. Claro. Nah, xa está. E o Metroid A ver, Prime? o Metroid Metroid, está o claro. Metroid, Os está... Eternal pois, por Darkness. Non, é que está o Bayonetta tamén, curiosamente. Hai un Parce de Dragón Horta, Hacer dragón. o Split Fiction, o Half-Life de Alyx. Porque iba a estar o Horta, en fin, Beyond Two cosas. Souls. No? No, non está. É un pouco Será así, sí. A lista é un pouco así, pero bueno, tiña que acotala por algún sitio. Así Aquí que... está o hateo pola lista. Son críticos profesionais porque parece que venían fest. Ah, Control, Tele- sí, é verdade, no chat. Control. Control estaba por aí. Déixame ver... Nah, tamén, No, senón, non está. Moi ben. Bueno, Como era esta cousa agora? Non valoración, me acordo eu como nesta era. levo outro punto máis, co que xa estou en 2, meteórica de ascensión. Nángela con... No, perdón, John fechas antes, non? John Sí. suma 2, Ángela 3 Eu e tres. Ana Oito. 4. Co gal ponse en cabeza Ana con 13 puntos, pero agora non pasa nada porque lle vai tocar De lista que a Sims Ana. o dixen dous. Que? Dixen The Last of Us e dixen outro máis que xa... Dous. Pero quedaste de Pero os campeona. máis fallamos antes. Xa está. Pero se o resto fallamos, Ana, Claro. xa está. Se o resto Bueno, a ver, eu non me vou é como no queixar. Fortnite. No Fortnite ti podes non matar a ninguén, pero se se matan eles antes, gañas. Se por experiencia, das 6 partidas por ti. Toma así. Así que, pero nada, non te preocupes ahora, Ana, que non sumas. Eu tampouco moito, Sea. visto o ritmo que levo. Así que, dinos aí listas. Se vos parece, como falta por escoger, creo que Lara tema. Veña. Vale. Non sei que máis logo falta. Pero bueno, Teño logo dúas quen falte, que cousas. Sí, Digo palabras, quen elixe, Lara? Vale. claro, sí. Actualidade ou franquías? Franquías, veña. Vale. Eu penso que Sonic. con esta me portei. Final Fantasy. Mario. A ver, No. pero Ai, aí está, ¿no? Control. Un montón. Vou vos decepcionar moitísimo. A ver. Vendas máis vendidos, ou se se poñelo deixalo en 10 ou expandilo a... Non, vou deixar en 10. Diría que se expande porque senón temos unha lista que fixemos xa moi parecida. Se tes posibilidade de facer expandilo, Vale. 20, Digo porque xa entón. fixemos un parecido, entón Pero os que se abaixo digo, igual non os no, acordamos. é que se digo 20, ou sexa, isto non vai rematar nunca. Se son 20, son 20, o sea, non Bueno, non mira, podemos dicir e máis de vos 20. deixo o título e vos decidides. De feito é divertido porque cando fixemos esa lista moita xente dixo dos que estaban no top 10, 11 e 20, entón está guai cando se nos acaban eses, o sea, Eu vos digo, que non, eu penso que, bueno, eu vos digo o título da lista, vos decidides, porque se digo 20 vai ser todo e isto non vai rematar nunca. vale. Franquías de Ubisoft máis vendidas. Vale. Entón, claro, se digo Da igual que 20, digas 10 ou 20 que acabamos antes. xa está todo. Si, non sabemos Iso. tantas. A mi má, a verdad. Sí que hai franquías de todo, xa. Sí, da vida. Quen lle toca comezar? Quen empeza? Debería empezar eu por menos puntuación, para así xa fallo Dale. primeiro e xa está. Pois ¿Qué veña. os parece? Vale. Assassin's Creed. Sí, señor, moi ben. Ala, por favor, fallade antes. Veña. De Ubisoft coñezo Rayman. Rayman, no número 6. Correcto. Ben, No, pues xa está. Assassin's Creed estaba. Ata aquí eu. Eu agora quedei en branco, sacas mo Assassin's Creed. Assassin's que estaba na primeira. Sí. Número vale. 1 Assassin's Creed, número 6 Rayman. Ostra, pues ahora quedeime Prince of Persia. Estamos a 10 ou a 20? 20, veña, A 20. 20, Entón, Vou sí. xogar. No número 11 Vale. Oh, sígame, aparte doy. Far Cry. Far Cry, no número 3 Rainbow Six. Rainbow Six, no número 5. Ves? Es que así de sacar todas. Sí, sí. Eu tiro de comodín do público de aquí el Marcianitus, Watch Dogs. Watch Dogs. Sorprendentemente no número 14, sí. Eu pensaba que estaría máis alta. Eu tamén tiro son de poucos como xogos. indo público, vou dicir The Division, porque non me acordo de máis. The Division está, ten que estar, porque como non vai estar, onde está The Bueno, Division?
vou poñer control F porque non sai. No. Ah, pues non está, bueno, pues Hostia, está. que fuerte. Perdón, pois non, que fuerte. Bueno, Ubisoft. Hemos sido engañados. Ubisoft. Bueno, xa non quedei de último, que a primeira lista me contou de Non, último. Non me sacaches agora esa perdoe. Xa non sei máis. Estou moi decepcionada con que non saibades a dúas, a verdade. Estou por cambiar de grupo de amigos, A dúas... Sen presión. Non, é que non sei máis. Dou pistas. Veña, por fin unha. A dúas saca xogo todos os anos. E FIFA. tiña sempre o seu momento no E3. Momento espectacular. Era o que abría as conferencias do Ubisoft no E3. Non é Assassin's Creed. No. No, pero se es que xa foi. Just Dance. Claro. Yes. Gracias, Ui, Farun. Perdón, é que estou entre que estou que é unha Non persoa que sabía falo que era aquí de en idiomas. Ubisoft, Just Dance. Sí. Eu xogo ese que está en efecto cirílico nos comentarios non o entendo, Sí, Xa, pero pensei que me isto estaban máis cousas. troleando. Eu estou pensando de demais, pero non estou facendo de tempo para que alguén no chat diga algo de Ubisoft. Porque aparte de Prince of Persia xa foi. Mira, vou tear o Trials. Trials. Sexa o que sexa iso. No, Non, é un de motos. levas dúas espectaculares. Marcianitos, que non te moito. Pois nada, queda, xa está, non? Porque Ángela... Non, Ángela, queda John Non, é Ángela, perdón. John Ángela. Sí, perdón. Entre que me están entrando aquí os votos. Os Rabbids conta como franquía aparte ou entra dentro de Rayman? Non, os Rabbids non está. Xa perdí. Pois quedou Ángela. Jole, que inesperado, gracias a Farun. Sí, Far Cry dixo. Sí, o Far Cry sí. Sí, Farun Foi dixo. o Pois único que quedou- sabía eu. Splinter Cell. Ostras, estaba 2 horas pensando, falta unha franquía desas de espionaxe movidas, pero... Ghost Recon. E aquí hai unha dúas franquía cousas. distinta que está, eu pensaba que era de Rainbow Six Ghost Recon, pensei que era o mesmo No, franquía. Tom Clancy, Splinter Cell, Rainbow Six e Concho, Ghost sí. Recon. E logo hai unha cousa aquí, hai dúas super random, bueno, está de Crew tamén, pero Pets, que eu non sabía que Pets era de Ubisoft, e Imagine, os xogos de Imagina ser extraordinaria. Ostras, Sí, é verdad. Estás Imagina aí, vivir no estás aí. patriarcado. Imagina, di. Ostras, dome de Ghost Recon porque pensei que era como un capítulo do Rainbow Six. Estou tan metido neso, porque o nome tiño. Bueno, xa está. Neste caso, creo que foi primeiro Lara que se foi con un suma un punto, eu sumo 2, bueno, dobrando escalando, e logo, neste caso, John 3 e Ángela 4, se non me trabuco, non? Sí. Estamos falando diso. Yes. Moi ben. Pois Ángela con esos 4 Eu sumo un. Ti sumas 2, Sí. Lara. Ainda que fallei. Ah, perdón, o sea, no, Lara, fun de un, primeira. Sí, porque Sí, é reforzo pero sumas positivo, un, ninguén cero. Reforzo positivo, sempre todos suman. Oh, moi ben. No, pero Lara acertou un polo menos, sí. Sí, Sí, pero pero dimos fallei unha a volta a primeira. Fallei a Pero primeira. dimos unha bueno. volta a todos, claro. Sí. Isto é por onde que nos vamos. Quedaría a de Ángela. Sí. Eu teño Quen falta por pistas, por pedilas? O sea, quen escoller tema? por escoller. Foi este ano, Eu? sí. Escolleu. Sí, vale. Ah, vale. Que non me acordo quen escolleu de Rita, pois. Pois mira, podes escoller entre carreiras e skate. Bueno, Carreiras. matemáticamente certifico que eu estou de último, fago o que faga, xa vos digo. Así que Carreiras. Carreiras, sí. Pois os xogos de conducción con maior puntuación en Metacritic, os 24 con maior puntuación, 24. que é o que me colle aquí nesta pantalla, por exemplo. vale, quen comezaría? Eu, Do eu. porque fallei a última. Lara, vale, veña, sí, fázeme un criterio. Vale, pois vou decir o Gran Turismo 1. De número 1. Carai.
Forza 5. Non vaya. De Nada. número 6. Asustaches. Gran Turismo 4. De número 4. No, espera, que dixeches? Gran Turismo 4. Espera. 4, sí. Agora Ui. fixen unha... Sí, pero está de 18. Ui, a ruleta rusa do Gran Turismo, cuidado, Need for Speed. Need for Speed... Igual hai que concretar. Non hai ningún Need for Speed. Vale, pues Sorprendentemente. Vale, pois vou dicir Gran Turismo 2. De número 3. De Crew. De Crew. De Crew. Dios, que No. te crew. Non Dios está. que te cru. Dios que te cru. Non che mola. Hermano, non hai que te pariu. Forza Horizon 4. De 4. Ah, ese sí. Nada. Oh, perdón, estaba pensando. O Colin McRae Que clásico. 1. Non. Gañei unha por fin. Diches. Bueno, Non queres confiabas. completar cantos Gran Turismos había? Estaba o Moitísimos. De primeiro está o Gran Turismo 1. De segundo o Gran Turismo 3. De terceiro o Gran Turismo 2. Despois entran os Forza. Forza Horizon 4, Forza Motorsport, Forza Horizon 5, Forza Motorsport 3. Despois hai varios F1s. Está o Sí. Trials. Ah, O NASCAR, varias edicións do NASCAR. Un de motos, Superbike 2001. Ah. sí. Está por aí Gotham. E o Gotham mira. Project Gotham Racing 3. E o Mario Kart non? Mario Kart No, porque ese sorprendentemente. No, pero Claro, eu creo que non está contaba noutro xénero, como porque condición. Metacritic fai cosas raras co xénero, xa vos, Sí, sí xa que vos digo. fai, Aquí eu intento facer neste RPGs. Está aí. Que me fun a outro sitio. Bueno, neste caso, Sí, pero sigue facendo cousas raras igual cos Action RPGs, porque o Baldur's Gate non aparecía. o Cartmageddon non sabe tampouco. Neste caso, quen se foi primeiro nesta? Eu. Pois yo un punto, Ana 2, Lara 3 e eu 4. Facemos repaso xeral que nos deixa cun... creo que gaña Ana por un punto. Okay. O Ana. Porque Lara suma 3, pero Ana 2. Ao irse John primeiro. Co cal, Ana 15 pues sí. puntos gaña. Despois sigue de Lara ben pegadiña. E despois Ángela con 12, John con 11 e eu con 8, da igual que non adolice, que isto está así. Así que Bueno. me ven aquí. Chegar en Cherana. Non te acostumes. Oxe botou un bingo pola noite. Pero bueno, estivo ben entretido. Aquí comentarios de enfermarías. O Carmageddon 2 foron as mellores prácticas que puiden facer para o carné de conducir. Bueno, hai que decir que eu tamén tiñe bastante este show e despois zero casualties in real life. Pois mira, eu presenteime a primeira vez que fun ao carné de conducir, suspendéronme e o motivo foi non hai mentira ninguna aquí, foi poñer en perigo a miña vida e a dos que ian no vehículo. Que fixeches? Daba tempo de sobra. Eu metíme por un sitio e daba tempo que sobraba. E a tipa puxose loca. Para. E suspendí. Bueno, sí, xa temos a Marcenitur facendo pleno chistes de señor Carrero non, por favor, non imos ir con iso. Vamos ir con o último xogo da noite, que xa é colaborativo grupal, que agora paso a presentar nun momento, que teño que volver a meter esa pantalla para vela todos aquí e tal, porque estamos a fazer o programa este, sabes, aquí un pouco en prácticas tamén, que está en modo Carmageddon connosco. Nada, imos facer unha cousa que os que seguides os directos que facemos en Twitch, que tamén seguiremos este verán aínda. A semana que ven temos, aproveito para comentar que temos o Summer Game Fest, bueno, os distintos eventos de presentación de videoxogos de distintas compañías. Comezamos mañá con PlayStation, que ten un
como se chama, o State of Play, sai a Switch 2 tamén, temos eventos xa o venres tamén, o domingo, e intentamos a semana que ven pois facer un pouco repaso diso, ou ben no podcast ou nalgún dos directos que fagamos aquí no Twitch. E tamén sabedes que tiñamos, os que os seguides, unha páxina que se chama VGame Quiz, que é un sitio onde pois lanzan bandas sonoras de xogos e tiñamos que adiviñar. Entón, fixéramos aquí uns exames que collen pois videoxogos de distintas xeracións de consolas. Entón, temos aquí aprobado de facer un 70%, xeración de 8 e 16 bits, xeración con 64 e 128 bits, pero quedanos a Modern Era para principiantes, que temos que un total de 102 pistas que non coñecemos cales son, salvo unha que fixemos antes unha proba, que sabemos que é Cuphead, igual non nos acorde que é Cuphead. Entón, vamos a facer aquí un pouco grupal. Temos 30 segundos para acertar cada unha delas, e de 30 cancións temos que acertar 21. Venga. Chat, tamén podes participar. Sabemos que tedes un pouco retardo de atraso ca emisión que demais, pero bueno, se sabedes de primeiras, lemosvos e intentamos facelo. Are you ready? Estades listas por aquí? Eu sempre vou lentísima nestes xogos así. Bueno, se está ben de volume demais, tamén me dices comentando. Veña, vamos darle aquí. A próxima ronda comeza en 25 segundos por que sexa. Veña, aí está cando aceptamos Cuphead. Veña, vamos para aí. Primeiro tema. Obvio. Dio. Os Sims. Cal. Os Sims. 4. Sí, era Sims 4. Moi ben aí, Ana. Moi ben aí. De PlayStation 4, Xbox One. Xa está, eu xa rematei, xa non teño máis que facer este xogo. Cando a agulla esa da esquerda chega arriba, volve a seguinte canción. Sí. Pero isto Wii theme, como se chama? Wii Plaza. Buah. Non. Wii non é Sports, non. Que digo amigo, por Dios? iShop. Wii Shop, como se chama? Era un de graciosos bonequiños, sí, como decías, tío. O Mi. Ostrao. Sí. Mi Plaza. Ahora xa me pasou. Era Mi Channel. Mi Channel. O hino do PP. Mi Channel, Mi Plaza. Que sabemos de súa calera, pero non sabemos. Bueno, Hai que saber o sabemos nome. calera. Podemos fallar 8 máis. Esa actitud. Estamos na sentividade esta nos aquí hoxe. Que presión. Home, esta sí calé. Eu sei calé. Porque estou do Hollow Knight e dos bosses. Estou esperando a Rex, que tamén sabe de sobra. Hollow Knight. Era as Mantis. Non, o Doctor of Hollow Nest. Sí, isto. Bueno, tía Ángel tamén xogaches, claro, sí. Sí, pero non. No, esto va para atrás. Vale, sí. Breath of the Wild, efectivamente. Deixasme poñer isto, así, xa me contas, non. Espérate que aquí hai que poñer ás veces todo. Non che pilla. Vale, co Breath of the Wild chegaba. Efectivamente. O opening. A ver. Vamos co seguinte. Wii Sports. Sí. Eu non me acordo nada disto. Eu esta cena porque o de Switch non cambiaron a música moito. Hai un certo retardo no streaming hoxe, tamén vos digo, porque está aí. Lara? Que un Skyrim ou algo deso. Vou probar Skyrim ou cousas destas así. Non é. No. Parece un Assassin's Creed de piratas. Un Witcher. No, Ponte Witcher. Pero non me son. Non me son. No, estás acabando o tempo. Esta vez son Sir. Era o Dota 2, bueno. Buah. Estaba clarísimamente estará para fallar. Foi a Dota de Core neste caso. A Dota de Core. Sí. Vou probar Cuphead. Pode ser. Pero coño esta canción. Pero que chulada esto, ¿no? Me gusta muchísimo. Luigi's Mansion, por decir algo. Venga, yo.
e que un non pode ser por xeración. Isto era Super Mario 3D World. 3D World. Me culpa miña, que é o meu Mario favorito. Pero non sei tanto. Non é Cuphead, efectivamente. Rayman. Bueno, vamos a ver. Ah, sí. Smash Bros. Ultimate. Sí. Super Smash Bros. No. Super Smash Bros. Ultimate. Vale, é que estos dame un medo escribirlos. Vale, todo Nintendadas, digo Gallán. Me dicen, todo Nintendo. No, son todas Nintendadas que acertamos, porque logo poñen o Dota e xa ves, o Hollow Knight. Ostras. Novo disco de Presuntos Implicados. Aquí nas ondas. Que me suena un montón esto. A min tamén. Sí, que soa. No. Bueno, eu que sei. No. Ostras. Vai nos dar unha rabia. No, es... Sí. Joder, estou pensando en algo desde Wii Fit non era. Que decía, Wii Party. Wii Party. Oh, joder. Estaba aí Wii Fit Farum, pero non era Wii Party. Sí, todo Nintendadas. As de Wii parecen todas openings de sitcom dos 90, verdad? Sí. Sí. Temazos. Veña, vamos. Ah, sí, Super Mario Odyssey. Joder. No, Wonder. Wonder. No. Super Mario Bros. Wonder. Ostras, que trampa aí. Sí, a primeira. Moi ben. Xogazo. Moito mellor que o 3D World. Bueno, van 6 acertos de 10. Bueno, estamos aí. Outro Mario. New Super Mario Bros. Sí. Ese xa. Vale. Por que non cambian de un Super Mario Bros. Outro? Van cantos Mario xa? Hombre. Más. Poucos me Xa parece. non poden quedar moitos. Faltan Sonics aquí. Ah. Non. E o Octopath Traveler? Vale. Non. Non sei que é isto. Era Oblivion. Ostras, pues non caí. Era Oblivion. Me puxo Fer o Skyrim, que estaba aí preto, pero non... Sí, que a veces reusan temas, claro, porque Morrowind tamén ten algún... Tema rasgo, xa está. Non sei o que, pero mola muitísimo. Sí. Bueno, esa Parece un flauta. anime, es un show. No, mellor. É un Castlevania, Sí, pero destos de DS. Ostras. Pero para chegar a iso... Ah, temos comodíns a todo isto, ou non? Non temos. Yes. Eu penso que É Xenoblade Chronicles. Ai, que eu pensei No, antes. concho, pues pensaste antes. Sí. Era xaponés seguro, por como se estaba tocando o violín. Comentario de moi ben, pero non acerta ninguna. Te poño nomes. Oh. Non sei escribir Odyssey. Non sei que é isto. Que é isto? Dragon Quest 3. Ah, meteron este novo. Estaba puxen Dragon Quest. Sí, pero claro, nos Dragon Quest podías morrer aí a polos todos. Sí, pero que non caía que poñen o 3 o remake. Depois me fun a tal. Mira. Veña, que remate. Isto, sí. Me cago en la Dalle. puta. Sí. Pero mutea. Vamos a sala, reunión. Perdón, eu creo que foi Ana que dixo taco. Among Us. Como é posible que non me saia? Que maior Among estou? Us. Sí, estou vendo
estaba vendo aquí encerrados na casa. É que este son é encerrado na casa. Unha cosa de espías ou Isto é Vangelis. Este son a Blade Runner total. Sí. Igual no Cyberpunk. Que sexa este. Non é o reverso. É outro remake, seguro. Mass Effect. Lara. Ostra, no. Lara. É que non me acordo, sempre me pasa o mesmo. Nunca reconozco as cancións cando Pensei me que era soan así Genova. solas. Porque estaban con tiri. Tiri. Veña. Isto é Mirror's Edge. Isto é King. É Mirror's Edge. É Mirror's Edge. Moi ben, aí. Bueno. Unha por outra. No, é cada Skyrim, porque non teño cado Estira live, como a do Portal. Sí. Que non teño perdendo Dios. Veña. Hakan esa xaponés. Ou RPG. Este, joder. A canción de Ryu do Street Fighter, Street Fighter algo. Street Fighter 4, veña. Moi ben. Eu son de números, xa sabedes. Eu son de poñer o número. Moi ben aí. Sin risas. Sí. Pokémon Go. Pokémon Go. Sí. Se coñezo eu Pokémon Go. estou flipado. Traballo en equipo porque se non dis Pokémon non callo. O sea que Devil May Cry. puxen o 5 por primeiro un. Xenoblade Chronicle o 1. Outra vez. Pero era un. E puxen o 2 ou o 3. Porque me fun ao Super Mario 3D World. Ai, que rabia. Que rabia. Que rabia. Bueno, que Isto é outro Sims. Sí, non? Isto é o Sims. 3. Creo que o 4. Eu de números vou ben, non te preocupes. Yo poño todos. Menos que Xenoblade Chronicles, que é o que non leva número, por iso fallo. Veña, quedan 8. Se facemos todas, aprobamos. Oh. É unha pista de un comodín. É un comodín. No, que non van, que non temos neste modo. Que é isto? Un piano. Non pode ser of Sorrow porque é de Bioshock. Ostras. Ostra, uff. Oh. Cogens Masterpiece, pois chega Masterpiece. Bueno, a ver se chegamos a 15, que un aprobado no noso baremo no sistema universitario. Especial. Sí. Home, Odyssey. Como escribe Odyssey? Quer que me mire o... Un D. No. Os dos gregos. O de. Igual non é, Pero Igual un non é. Non só a Kingdom Hearts. Super Mario Galaxy 2. É que xa sabía que tiña que ter número. Sí. Ah. Ben. Bueno, estábamos aí. Que a veces enganchas aquí, O... Ah, sí. Estou xogando moito. Estou xogando moito. Un dos xogos que me xoguei esta semana. Efectivamente, Angry Birds. Levo anísimos en xogar este xogo.
O Poudin por aí. Persona 5. Persona 4. Persona 3. Xa está, 600 personas. Só é moito, É como o tema lento de Jamiroquai. Para rapper. No, por xeración non pode ser. E o GTA V? Ese era o GTA 5, sí. Pero non me deu tempo a... Cheguei tarde. Para meter. Sí, era o Welcome to Los Santos, efectivamente, a introducción. PlayStation 3, lembrade, que é un xogo de PlayStation desa xeración. Ah. O Plantas contra Zombies. Oh. Es que no mal. Plants. Sí. Claro, non é. Ah, que é isto? Non, espera, non é. Parecíame, pero... Ubisoft. O Catro. Que di? Grand Theft Auto 4. Non pegaba para nada. Ostras, seguidos, así como doin. Temos que acertar un para probar no baremo da Sebau. Mira, San Andrés dice aí. Este sí. Este sí. Non fagades spoilers. Non vimos. Vale, Last of Us, neste caso dun, podía ser o 2. Só tamén está na serie, non? Ángel. Sí. Eu creo que fai un cameo o compositor na segunda temporada. Que é isto? Un animal valiente, mi padre. Un Castlevania, o que? Esa cousa así medio... Mola moito esta, Bueno notar pa... Mario Luigi Bowser's Inside Story. Ostras. Yoko Shimomura, que claro, é The GOAT. Era Yoko. Voyage au centre de Bowser. Moi ben. Queda unha... No, quedan dúas, veña. Cal deles? O Smash Bros. Brawl. Eleno é. Brawl. Dixetes Brawl? Brawl. Eso. O da Wii, vamos. Era Super Smash Bros. Brawl. Moi ben. E última. Bueno, un 17 está ben. Sí, Mario. Ahora sí que lo de Wii. Super Mario Bros. Bros U. No. Wii. New Super Mario Bros. Wii. O branding para cando fixeron estos new tal é para analizar, un día. Un 57, bueno, aprobado. Aprobado, 57% sí. Aprobado. Moi ben, que nos den o carné xa de manipulador de manipulador de videoxogos. Bueno, dase medo de adivinar o videoxogo por a imaxe. Direivos, para xente que está no chat que seguimos, que acabo de descubrir unha páxina tamén que fai isto de adivinar cancións de videoxogos, pero por pistas. Entón, primeiro poncha a batería, despois poncho baixo, despois tal. Queres para unha rápida ou mellor non? Dixon que sí. Veña, unha. Claro, teria que buscar algo rápido, pero unha soa, Di un número de un ao outro número. Cando 3. Vale, espérate un segundo. Teño aquí o link, copio, pego aquí. Xa está. Está xa parado a páxina esta, así que non... Sí, play e tal. Na 3, veña, vamos para 3. Temos aquí pista de que vai haber batería. Sí, gracias. Guitarra de distorsión, baixo, sintetizadores varios e ao final tal. Veña.
A mí non me parece doado en xeral, pero bueno. Nin idea. Vamos poñer o Doom, por poñer algo. The Legend of... eso. É o que quería dicir, non é? Veña, escoitar con guitarra e distorsión. Bueno, a partir... Jate con mi mosca V. Esto no sé qué, Non me gusta este xogo. Non Dicía antes Fer Moreiras que o Xenoblade Chronicles era onde íamos morrer, vai ser aquí. Doom 2, di por aquí, pero non me sai Doom 2. Bueno, graciñas a Davis, que acabo de ver que fixo Raid tamén por aí. Graciñas a toda a xente, estamos acabando aquí o programa 100. Estamos aquí xa bueno, skip, non sabemos esta. A ver se diríamos esta canción e marchamos para casa, porque isto... DuckTales, por aí. Non é The Moon, debe ser Title Theme. The Moon sei que non é. Pois non é DuckTales, pero sí que é da Nintendo. O sea que danés. É danés. Dámoslle con carro, Eu sigo igual, Mega Man non creo de por aí. A mí non me suena de nada, E un destes Ghost and non sei que había, que eran así medio escuros. O que? Ghost and Goblins, Ghost and Goblins. Pero hubo panes. Ghost and Goblins. Probamos a había Goblins. un deses para... Se xa non saen aquí, mira, con Ghost non me sae nada aquí. Non vai ser. Probo un Mega Man que sexa danés. Que? O 3? Eu creo non é. Mesmamente. Non, non tengo ninguna. Veña, a intro. Que será esto? Non. Que di como estaba. Eu estou igual. Ana Quiro facía isto no seu programa. Tiña unha banda, non vos lembrades? Que Ana No Quiro tiña programa programa. de Ana Quiro. Ana Quiro tiña un programa no que facían isto. Cada vez ia tocando un instrumento diferente ata que sacaban a canción. Joder, tío. Contra non é. Ana Quiro Tardes con E Ana outro era o nombre do programa. Contra que era Sí, Probotector. penso. Ninja Gaiden, voulle probar. Pois veña, Vale. Veña. pa diante. Super E Mario xa Bros. está, era Super Mario Bros. Que Super Mario Bros era? Ah, no, aquí xa non dando pistas. De 1988, Super Mario Bros. A serie. Xa non sei. Ou sexa do 3. Do 3. No, sí, debería ser o 3 ou Ten que ser o 88. sí, o 88 creo que en Será Xapón o 3 en Xapón, saiu. Pero Underground que? O Airship, o Overworld, o Boss Battle? Vos bate, será, non? Boss Battle, igual, cun Koopa Kid, sí. Sí. O Airship este que había que iba polas... Ou os barcos, ti que dis, Ángela? Non sei. Comezaches o podcast, vamos a dar o Boss Battle. Vaya. Efectivamente, era Boss Battle, moi ben. Aí, sacado no... Mimo. E que mira que xogazo, que bonito. Que bonito. Diríamos que eu, bueno, xa se me queres odiar, demais, o un probei no outro para ver que tal e saquei na segunda e oídes odiar moito. Vou poñerse a segunda. Me soa a Seinfeld. Ia dicir o mesmo. Sí, o conexión de Seinfeld. Era un Tartarugas Mutantes. E sorte que era a mesma música Mega Drive, porque era o de Super Nintendo. Bueno, pero era un boss do Tartarugas, digo, moi ben, así sempre. Seinfeld, efectivamente, aquí está. Bueno, deixa de poñer aquí unha música un pouco para pechar. Vamos ir xa de peche habitual e imos dando. Bueno, al final, hai días que acabamos peor, tamén de tempo. E nada, de aquí, programa número 100 de Recuncho Gamer. E nada, xa xente que está ahora xa está reteando, graciñas Farún por pasar.
Creo que a nivel realizador, máis que estivo xa cousa un pouco máis así e tal, creo que se puide ver ben o programa, así que tamén gracias a toda a xente que aguantaxe até hoxe. Para o 101 como nos coñece a nosa maneira de traballar, efectivamente. Bueno, pero en fin, primeiro, graciñas a toda a xente que levades, bueno, que estáis no programa de hoxe. Tamén aos que levades, botamos as contas. Bueno, botamos, aburrime un poquinho, ponxame a xogar hai minutos, creo na 7000 e pico minutos, que facían unas 123 horas máis ou menos, que levamos de podcast emitido, tanto desde a primeira temporada, que lembramos que estamos na canle de Radio Coruña Cadena Ser, que acordarásela aínda, e bueno, e toda a xente que estivechedes tanto detrás da pantalla como aquí diante aparecendo. Lara, que está aquí presente na primeira temporada, pero tamén Fer Liñares, Javi Casariego, bueno, outra xente que tamén pasou, tamén, bueno, Rita, que tamén estive na primeira temporada, e os que vos estes sumando, como estás aquí, Ángela, John, Ana, Sara Guardiel, que non me olvido dela, que tamén hai aquí unha velliña destas para vos. Bueno, graciñas. Eu direivos que para min, ao final tamén estes momentiños dos martes ou os días que acabamos combinando tamén, ao final é un pouco ese punto de encontro, de así un pouco de desconectar un pouquiño, máis alá de preocuparme por realizar que funciona para total. E espero que vos tamén, bueno, tamén estes casi 5 anos que levamos cada andaina esta, que tamén vos estés sendo non demasiado pesados. E demais. Home, aquí seguimos, así que non marchamos. Vais unindo xente, así que contentos estamos. Graciñas tamén. Hoxe non queremos tampouco facer moi retrospectivo, porque tamén está no final de temporada, que estamos un pouco máis cousa non nos dá. Temos dentro de pouco o 5º aniversario de Recuncho, que igual xa podemos facer con un pouco máis de calma de verán, así que xa se meraremos cousas. E nada, tamén agradecer que non as mencionei antes ao comezo con tanta prisa de... que andaba con prisa para que Rita me entrase a hora que tiña que entrar, porque aparte John, como ahora estamos despía, sabe, pode saber se entra ou non. Non quería facer spoiler tampouco. Pero bueno, mencionar tamén agradecer a xente da Alita, que leva xa un pouco máis de unha temporada connosco tamén aquí, pois axudando un poquinho na canal Recuncho Gamer. E xa sabedes, Carita Comics na descripción do YouTube e Spotify, pero bueno, que a familia Tendas Grandes Señada que tedes en Santiago, na Coruña, en Avenida Fisterra número 99, en Rúa Panaderas número 49 no Casa Coruña, Rúa Nova da Baixo número 2 en Santiago, e senón alitacomics.com. Así que tamén tedes moito manga e moita cousa relacionada con videoxogo. Así que eso, outra semana máis iremos falando. Quedan os 2 programas. A semana que ven seguramente iso xerará en torno á actualidade, tema de anuncios que se fagan estes días, que vai haber moitos, de novos shows e demais. Tamén estou lendo aquí comentarios que Ana está aquí facendo un paralelo. que chega vídeo causante, bueno, como todo. Tamén gañar o programa de hoxe. Iso, falaremos eso de cousas de actualidade da semana que ven, e tamén pararemos dentro do posible no tema da Switch 2, e quedanos un último programa antes de pechar, antes de 17 de xuño, último programa de temporada, máis outro evento aí en verán que estamos pendentes de poder anunciar, pero solamente fagamos un programa especial en verán que anunciaremos con maior tempo, para que tamén vos podades achegar a facelo e a chegarvos tamén a vernos. Efectivamente, xa dixo o Deltarrún que sae xa, como a di, entraredes na Switch 2, que chegará agora en nada. Graciñas. Pero realmente o 2, non? Deltarrún capítulos 3 e 4, que están compartimentando así, e ainda así non vai acabar no 4, polo que vin antes por así rápido tamén. Xogos con cans, e que xa fixemos ese podcast. Non me sei dicir cal é agora mesmo, temporada pasada, pero xa fixemos un de ratos, un de cans e un de gatos, así que ese xa está. E que xa me ten dito tas concretamente ideas de podcast, non, que xa fixemos eso xa fixemos. Pero bueno, mira, así xa che queda cosa ver agora. Nada, agradecervos a rapazada que estades connosco, que estedes aquí detrás da cámara, e tamén Clara, John, Ángel e Ana, pois outra semaniña máis, e nada, que igual se non nos quedamos hasta a temporada que ven, pois xa imos falando, porque os próximos programas igual a saber, e graciñas. Que estás facendo? É que agora a rapazada fai así. Parecías un conselleiro da Xunta, por favor, compórtese usted, que está facendo o símbolo do corazón, pero mal. Nada máis. Perdón, que mira, última, houve preguntas do público, que é verdad que me quedei sen responder, pero hai unha que vos quero lanzar,
porque o resto máis non están respondidas. Vai haber pinchos? Sí, os que comedes agora me traballo dese programa. Pero facíanos pregunta, cal é o peor chiste que lembrades de John and Mil? Lara, Ángela, os principais sufrintes, Ana menos medida. Pois eu unha vez falando do xogo do Ghost of Tsushima comentei que había unha praia que se chamaba Komoda e despois John fixe un chiste sobre eso. Sí, porque digamos que non acaban as cousas moi ben nesa praia. Como era o chiste? Non me lembro. Es que non era unha praia nada cómoda. Algo así. Claro, eu lembro o do Patreon e o Patreoff. Pois xa, moi ben. Pero ese está no top. Pero así xa nos queda para lembrar que temos un Patreon. Agradecemos tamén a xente que está no Patreon. Si xa sabedes como é o Patreon, John. Se de Patreon e non se xa des Patreoff. Isto como cando se xiran para que Bart diga a súa frase, verdad? E por último, JPV, pregunta rápida que vou non matar outro podcast, non preocupes. Cal é o vosso xogo favorito todos os tempos e por qué? Ana, se queres explicado da Pantera Rosa. Pantera Rosa, Misión Peligrosa, Goti, da miña vida. Grazas. Se a resposta é Sonic, o segundo, co cal John creo que é Pokémon, e serán no podcast número 44, este sí que me lembro que é, aí temos o noso ranking persoal dos que estamos aquí, con Sara Burguel e Rita tamén. Ana en algún momento pois xa fará o top 10, tampouco vamos a facer o que faga un top 10 cando queira. Outra pregunta aquí, que isto non pregunta cando faremos unha mostriña colección física. Eu con este físico igual non estamos para facer unha colección, pero bueno. Xa. No, bueno, alguna cousa temos ensinado de Drinkas e tal, ao principio temos algún vídeo de Drinkas e demais, pero bueno, eso, tampouco pasa nada. En algún momento se iso igual facemos así un vídeo de museo e demais. Nada máis, agora sí. Graciña, rapaces, falamos noutra. E graciñas a xente que está escoitando tanto en directo como no Spotify e YouTube. Vémonos a semana que ven. Nada, chao, chao. Adeus. Adeus.